Seguro que a moitos de vos soa isto. A sensación de que o día non ten horas dabondo para todo, verdad? Planificar, correxir, e cando chegas ao máis importante, que o alumnado, xa non che queda enerxía. Pois ben, hoxe imos falar dunha ferramenta de Google que pode ser a solución. Chámase Notebook LM. É un asistente de guía pensado de verdad para o profesorado. Así que prestade moita atención, porque isto pode cambiar as regras do xogo por completo. Liberarte desa sensación de estar sempre indo tarde. Esta frase seguro que nos toca a fibra a moitos, Esa presión constante, esa montaña de tarefas que nunca baixa. A ver, a promesa de ferramentas como Notebook LM é precisamente esa, atacar de raíz esa sensación. E ollo, non é maxia, trátase de darnos un respiro, de devolvernos o control do noso tempo para que podamos, por fin, centrarnos no que de verdade importa. Vale, pero imos ao gran. Que é exactamente Notebook LM? Pois imaginadeo como unha especie de mezcla entre o voso caderno de notas de toda a vida, un asistente de investigación e un compañeiro para crear contidos. Pero aquí ven o punto clave, o máis importante de todo. Non busca por todo internet, nin se inventa respostas. A súa intelixencia aliméntase só e exclusivamente dos documentos que nos lle damos. Isto é fundamental, é o noso espazo de traballo, privado e totalmente seguro. Moi ben, pois imos alá. Veredes que poñerse a traballar con este asistente persoal é do máis sinxelo. O proceso é, de verdade, incriblemente sinxelo. Son 4 pasos. Mirade. Primeiro, creas un caderno novo. Daslle un nome que teña sentido, claro. E agora, o mellor de todo, subir as fontes. E ollo, que non falamos só de PDFs ou documentos de texto, non. Podedes meterlle ligazóns a páxinas web e ata vídeos de YouTube. A IA colla a transcripción e traballa con ela. É xenial. Unha vez que o material está dentro, aí é onde empeza a maxia. É hora de preguntar. Vale, e agora un consello clave para sacarlle todo o zume a isto. Hai que pensar en cada caderno como unha unidade de coñecemento. Que quero dicir con isto? Pois que a lóxica para organizar non é por tipo de archivo, senón por tema. Por exemplo, un caderno para historia moderna, que teña dentro artigos, vídeos e guías, vai ser moitísimo máis potente que un cartafol que se chame PDFs de historia. Así que lembrade ben isto, agrupade por tema, non por formato. Aí está o verdadeiro poder da ferramenta, de verdade. Ben, imos ao que importa. Imos ver agora 5 usos clave, con exemplos prácticos, do que se pode facer con isto. Ideas listas para poñer en marcha, hoxe mismo se queredes. Primeiro caso de uso, preparar clases na metade de tempo. A ver, imaginade a escena, subides o currículo oficial, a unidade do libro de texto e un par de artigos que atopastes por aí que son interesantes. E a IA axúdavos a xerar unha proposta de clase prácticamente lista para usar. E que pasamos de estar afogados en traballo a ter o control da situación. E mirad este exemplo de instrucción, o que se chama un prompt. A clave de todo está en ser preciso. Non lle pedimos algo vago, non. Pedímosle que deseñe unha sesión para un curso concreto, segundo de eso, con unha metodoloxía específica, traballo en grupo, diferenciación. E que pasa? Pois que transforma todos eses documentos en bruto nunha planificación didáctica xa estructurada. O aforro de tempo que supón isto é que é brutal. Segundo caso de uso, a avaliación. Sí, esa tarefa que tanto tempo nos leva. Notebook LM pode ser un aliado fantástico aquí. E non só para crear rúbricas e ter uns criterios máis claros, non. Vai máis alá. Axúdanos a ofrecer un feedback moito máis rico e, sobre todo, personalizado para cada alumna e cada alumno. Aquí o temos en acción. Podemos pedille, por exemplo, que xere unha rúbrica a partir dos obxectivos da unidade. E despois, o paso seguinte, pedirlle que use esa mesma rúbrica para analizar o traballo dun estudante. O resultado, pois que aforramos un tempo precioso e, ademais, conseguimos ser máis obxectivos e detallados nos comentarios. É unha pasada. Terceiro uso, mellorar as titorías e o apoio personalizado. Pensade nisto, ter unha especie de cartafol digital para cada estudiante, onde imos gardando todas as nosas anotacións sobre o seu progreso. Pois ben, Notebook LM pode ler toda esa información e axudarnos a detectar patróns, a preparar mellor as reunións coas familias ou a redactar eses informes de avaliación que tanto custan. Por exemplo, con esta instrucción tan sinxela, convertemos un montón de observacións soltas que fomos facendo durante o trimestre nun informe coherente e útil para unha familia. E o bo é que a IA non só resume, senón que nos axuda a propoñer accións de mellora.
Facer isto a man, ben, xa sabedes o tempo que leva. Imos co cuarto uso, formación e investigación. Non podemos esquecer que Notebook LM naceu precisamente como un asistente de investigación e aquí é onde de verdade brilla. É unha ferramenta ideal para resumir artigos científicos, para comparar diferentes teorías ou simplemente para poñer un pouco de orden na nosa bibliografía. E, de novo, a clave está en ser específicos na petición. Non lle pedimos un resumo calquera. Pedímoslle que destaque as achegas teóricas, as implicacións prácticas e as limitacións metodolóxicas. Calquera que fixera a investigación sabe que isto acelera dunha forma brutal o traballo de revisión bibliográfica. E o quinto e último uso que imos ver hoxe levámonos fora da aula, á parte de xestión. Podemos crear un caderno para o noso departamento ou para o equipo directivo, subir aí todas as actas das reunións e usar a IA para manter o foco e facer un seguimento moito máis eficaz dos acordos. Esta instrucción de verdade é un auténtico salvavidas para calquera equipo. Colle páginas e páginas de actas e transformas nunha lista de tarefas super clara, ordenada por responsable, por prioridade e por prazo. Con isto asegurámonos de que nada importante cae no esquecemento. Vale, e agora chegamos a un concepto que me parece fascinante, o multiplicador pedagóxico. Imos ver como esta ferramenta non só nos aforra tempo, non, senón que multiplica o valor de todo o traballo que xa estamos facendo. Porque o punto crucial é este: os docentes somos creadores de contido constantes. O problema, que moitas veces ese material xenial que creamos úsase unha vez e acaba arquivado nun cartafol. A verdadeira clave está en reutilizar e transformar todo iso de forma intelixente. Esta imaxe é a proba perfecta. Mirade, partimos dunha única cousa, por exemplo, a transcripción dun vídeo que usamos na clase, e a partir de aí, con só pedirllo, convértese nunha fixa de traballo, e tamén nun cuestionario de repaso, e nun guión para facer un pequeno podcast, e por que non, nun resumo para enviarlles ás familias, partindo dunha soa fonte. Isto é, literalmente, a definición de traballar de forma máis intelixente, non máis dura. E chegamos á parte final, que para min é quizáis a máis importante. Hai que ter claro que isto é un copiloto, non un oráculo. Así que vexamos como traballar de forma realmente intelixente coa IA. Esta táboa define os roles á perfección. A ver, que non debemos agardar da IA, pois non coñece o noso contexto, non ten criterio pedagóxico nin pode avaliar con xustiza ela soa. Pero que pode facer por nós? Pois aforrarnos un tempo brutal en tarefas repetitivas, amosarnos conexións que igual non viramos e axudarnos a pensar con máis claridade. A IA fai o traballo pesado, sí, pero o criterio, o coñecemento do alumnado, a empatía, iso é noso, é o noso papel. A IA só nos dá máis tempo para facelo mellor. E esta cita de Miquel Flexas creo que o resume todo de maravilla. A IA non substitúe, amplifica. Amplifica o rol do docente. Non se trata de que nos substitúa, para nada. Trátase de que nos potencie. É unha ferramenta que, se a usamos con criterio, fai que as nosas capacidades medren e, ao final, convértenos en mellores profesionais. E para rematar, quedémonos con esta reflexión. O futuro non vai dunha escola que vai máis rápido, vai dunha escola que pensa mellor. O obxectivo de todo isto, ao final, non é só acelerar procesos, só facer as cousas máis rápido. O verdadeiro potencial está en liberar o noso tempo e a nosa enerxía mental para o que de verdade importa, fomentar un pensamento máis crítico, máis creativo, máis profundo, tanto en nós como, por suposto, no noso alumnado. En definitiva, a tecnoloxía ao servizo da pedagogía.